agradecido totalmente a todos vós, porque esta 64 edición e as outras edicións chegaron a ser, son o que actualmente son, gracias a moita xente que pasou por aquí, alcaldes, concelleiros, tanta xente que fai que esta 64 edición, como ben vistes, presentamos o fin de semana pasado en Lanzarote, o alcalde Pepe Castro e eu xunto co do Cabildo, verdadeiramente un placer. Dicir que isto está crecendo, está medrando. Vamos a ter moita xente de moitos sitios, vamos ter moitos italianos, como ben sedes, estamos hermanados con Italia, estamos hermanados tamén con Portugal, con Alilló. Pois en Sevilla estuvemos presentes na Feira de Abril de Sevilla, que xa dice moito. E, o Carballiño estáse poñendo no élite que verdadeiramente é moi importante, pero isto todo é gracias tamén á colaboración de moita xente. Xunta de Galicia, Diputación, propio Concello, e, como non, patrocinadores, a Banca, a Guardo Arenteiro, Gadis, a Batel, Pazo Tizón, Ceribera Hotel Arenteiro, Aceites Abril, Estrella Galicia, Salins, Ballena, e, como non, tamén a axuda de outra xente que para nós é moi importante, como é a Asociación de Pulpeiros e Pulpeiras do Carballiño. Non me queda moito máis que dicir, simplemente esta edición engrandece unha vez máis ao Carballiño e darlle paso a verdadeiramente artista deste cartel que ano tras ano sempre nos pon na élite do artista. A idea do cartel é moi sinxela, é unir dous símbolos nunha única imaxe. E o que traté de representar foi iso, o pulpo cocéndose na caldeira tradicional no fogón, que é o volcán. E a fusión deses dous elementos nunha única imaxe, esa fusión simboliza o hermanamento e o achegamento de ambas terras. E, moitas gracias ao Concello do Carballiño, á Concellería de Turismo, por seguir contando comigo. Dende logo, a Diputación é unha referente esta festa, é a festa gastronómica por referencia de Galicia. Eu creo que non hai ningunha co éxito e co número de persoas que participan nela como nesta, por tanto, iso tamén é facer provincia e nós, colaboramos, lóxicamente, a través do INOR de Camesma e, seguiremos facendo para que siga sendo a festa que merece o Carballiño. Nada máis. Isto é o froito, a 64 edición, de moita xente que pasou por aquí. Está ben que Manolo o recoñecera, non? De alcaldes, concelleiros, xente do Concello do Carballiño en general, pero sobre todo das pulpeiras. Puxo un vídeo que eu creo que debería circular, non? Porque agora vemos que, que ten tirón, pero, esa xente traballou moito para chegar onde se chegou agora e debeunas tamén pasar, duro, non? Andar nas feiras. Entonces, nada, eu felicitarvos a todos vos, sobre todo os pulpeiros, sin eles isto sería imposible. Este evento non sería posible sin a colaboración, primeiro, das institucións, da Diputación, da Xunta e do que son os patrocinadores. Todos os patrocinadores é un poquinho un grao de area que sumamos entre todos. Cada ano intentamos facer mellor. Temos que traballar moito para que isto siga crecendo. É bom para todos, para Carballiño impresionante, para a provincia e para a Galicia inteira. Unha festa de interés turístico internacional declarada como a Festa do Pulpo, a 64 edición, non nos temos que parar, temos que intentar seguir crecendo.